O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito. Marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Novas tensións entre o sector do cerco que demanda máis cota. Piden tamén a Administración a unificación das zonas 8ª C e 9ª A. O Porto de Cabo de Cruz contará cunha mariña seca. A obra, promovida polo Club Náutico, será posible grazas á colaboración da empresa Gealsa. Achegámonos a Taboiro para coñecer a exposición de modelismo naval composta por interesantes maquetas elaboradas por Juan Manuel Somoza e Juan Carlos Vázquez. Tras os intensos conflitos vividos o ano pasado no sector do cerco, este ano afrontan unha campaña bastante máis difícil. Piden, ademais do reparto da cota por tripulante, a unificación das zonas 8ª C e 9ª A. A espera da apertura da costeira da Xarda, que probablemente se producirá o 2 de marzo, o cerco galego mira con preocupación o futuro. Empezamos o año sin poder pescar sardinas, sin poder pescar xardas, pudiendo pescar jureles e pocos. Y si quiero pescar más, resulta que ahora me tengo que coger el barco, irme a La Coruña, y si voy hasta otro sitio ya no puedo pescar. Y esto, si pone España, ¿por qué yo no puedo pescar en toda España? ¿Por qué? Porque ahora me obligan a pescar en un sitio y pescar en otro. A diminución do TAC en preto dun 15% que establece o plan de xestión da pesqueiría volve poñer contra as cordas a este sector do que dependen na comunidade máis de 1.500 familias. Un barco con 30.000 kilos non pode botar todo o ano, que 30.000 kilos era o que hai 2 anos se pescaba cada semana. Entón non podemos estar contentos, e non hai que nos solucione un problema. Por qué? Porque non se fala ca flota, hai que falar ca flota. E haberá que sentarse, haberá que buscar o reparto xusto ou que sea. Quitaron criterios de direitos históricos. Os direitos históricos a quen premia? O que fai pesca olímpica, que é o que non quer Bruselas, porque non coincide unha cousa con outra. O que pesca olímpica, aquí levamos 30 anos cuns cupos, 30 anos enteiros cuns cupos, 6.000, 7.000 e 10.000. Que pasa? Pasa que houve autonomías que lle deixaron pescar o que quixeron os barcos, e resulta que agora quítanos por direitos históricos. Os direitos históricos, tanto porque Bruselas di hai que contemplar direitos históricos, hai que contemplar o socioeconómico e hai que contemplar os GTs, pero non di o porcentaje que hai que meter. Entón hai que sentarse nunha mesa e dicir, bueno, por direitos históricos vamos meter un 10 e desto vamos meter outra forma. Cal é a forma mellor de repartir, que é o que pedimos nós? Por tripulante. Para qué? Para que todos os barcos valan igual. Un de 15 homes vai a valer por 15 e o outro vai a valer por outro. E se Bruselas non bota abaixo esta flota, non queda máis remedio que repartir por tripulante ou a flota cai. Ademais da cota por tripulante, solicitan a unificación das zonas 8ª C e 9ª A para garantir a viabilidade de todas as embarcacións. Nós o que pedimos é unificar as dúas zonas, ou que nos baixen a 8ª C hasta aquí a Guardia, ou que nos suban a 9ª hasta aí en onde termina en Ribadeo, que é onde termina Galicia. Para que? Para que esta xente toda que comprou barcos fora, que tiñan todos os direitos, porque compraron con todos os direitos, porque antes de comprarse un barco, pídese permiso á Xunta e despois pídese a Madrid. Os barcos tiñan un cupo, 6.000, 7.000 e 10.000, entón resulta que de noite para a mañán cortan iso, claro. A flota que colleu cortada a mitad, agora está desesperada, porque hai barcos que teñen a 7 ou 8.000 kilos para todo o ano, é que teñen a 8ª C, pero a 8ª C é un barco pequeno daqui que non ten un comedor e que non ten unhas comodidades para a xente, non se vai largar agora para lá. O barco non se pode vender porque non hai ganuqueira, porque un barco sin cota non hai ganuqueira. Entón, por que pedimos nós por tripulante? Nós pedimos o reparto por tripulante para que todos os barcos que a mesma xente pois valan igual. Un barco de 12 homes pois vai ter o mesmo cupo que ten outro de 12 homes. Entón, un barco de 6 vai ter, entón, sí que se pode vender unha flota, pero así con este sistema, un barco vai a valer moitos cartos porque ten un pouco máis de cota e o que non ten cota, pois non ten direito a nada, entón non é xusto.
O arrastre xa está autorizado a pescar a especie dende o 19 de xaneiro, mentres que as artes menores apostaron este ano por unha apertura escalonada. A flota vasca xa traballa no caladoiro dende o pasado luns, mentres que para Galicia non se abrirá a pesqueiría ata o 2 de marzo na provincia de Lugo e o 23 para a Coruña e Pontevedra. Deste xeito trátase de adaptar as datas de apertura á propia migración da especie e darlle tempo a que desove, algo que sempre defenderon dende a Cerga. Desde a Cerga sempre estamos pedindo reparte por tripulante e aquí a costera que se abran sempre cando o peixe desova un pouco, porque os peixes atracan a costa para desovar, que é o caso da sardiña, é o caso de Verdel. Nós, por exemplo, ano pasado, tivemos unha experiencia que como se abriu a costera do Verdel máis tarde, cando abríanos a hueva, a xarda xa estaba casi desovada. O sea, que tiña moi pouco. Entón, que pasa? Pois estás pescando, pero desovou, entón non estás facendo dous daños. Quitas a xarda grande, pero xa desovou. E desta maneira, non é que nós queiramos que cheguen aquí. Hombre, se chegan aquí moito mellor. Non desplazamos a flota pequena que antes iba a Santander e todo por aí a pescar, non? Pois espera aquí. Pero nós, máis ben, queremos proteger o mar e queremos que desove. Que pasa? Pasa que se deixamos vir un pouco máis dos días así que atraque, pois desova. Iso é o que pedimos nós non pedimos outra cousa. Nin que abran antes, nin que abran despois. Nós o que queremos é facer unha pesca un pouco responsable, pero temos que comer. Por outra banda, as previsións para a campaña da sardiña que arranca o 1 de marzo tampouco son moi optimistas, xa que en virtude do plan conxunto con Portugal, cada embarcación galega poderá pescar un máximo de 3.000 kilos por semana, co fin de poder alongar a pesqueiría ata finais de novembro. Aínda que é insuficiente, entenden que é preciso facer un esforzo para recuperar a especie. O acordo, pois o menos malo que se pode facer, porque senón hai que cerrar o caladero. A sardiña iba decaendo, entón o que se fixo foi un acordo con Portugal, a nós danos 1.000 toneladas por mes, que é o que nos toca máis ou menos, queremos saber se aguantamos 10 meses, e entón empezaremos a traballar así. Por o ano, pois temos proyectado facer igual, facerlle un paro de 3 meses para que desova a sardiña, e despois, cando, o 1 de marzo, empezar a pescar, que é cando, máis ou menos, cando debe de ter un 90% desovado. Que si alguna vez va mal unha especie, pues recortar o lo que sea, pero entre todos y llevar, pues para recuperar la especie, pero no quitarnos de repente a todo el mundo de pescar todas las especies. Con este panorama, o Cerco non descarta retomar as movilizacións, tal e como aconteceu o pasado ano, cando a tensión entre sector e administración derivou nunha serie de enfrontamentos. Por o momento, tras a reunión coa ministra e á espera de ser recibidos polo presidente da Xunta, decidiron deixar a un lado as protestas, aínda que todo dependerá dos acordos aos que se chegue. A confrontación existente entre a Consellería do Mar e o Cerco semella estar detrás da insólita situación que vive a Confraría de Portosín. Despois de que se fixera pública a intención do patrón maior de abandonar o cargo, esta mañá os propios traballadores do Pósito descoñecían se tiña producido ou non a dimisión, xa que oficialmente non tiñan recibido ningunha comunicación. O motivo da discordia foi a reunión que os armadores do Cerco solicitaron á Conselleira do Mar, unha xuntanza que, segundo a versión dos mariñeiros, fora convocada para este mércores, pero que finalmente non chegou a celebrar. Los patrones de los barcos de la Cofradía de Portosín, pues nos habíamos reunido hoy a las 11 de la mañana para poder poner en la mesa, expresar nuestros problemas que tenemos y exponérselos a la consellera. Y en medio de la reunión, pues nos dijeron, nos vino el patrón mayor nos vino diciendo que la reunión se había anulado, pues no sabemos muy bien por qué, y entonces pues ahí estamos otra vez, que nos ha abandonado una vez más. Os representantes da flota apuntan a que o patrón maior non estaba de acordo coa atitude belixerante dos cerqueiros, o que puido influir na anulación da xuntanza e na intención de Gerardo Vázquez de marchar. Pola contra, dende a Consellería informaron de que non estaba prevista tal reunión. Polo momento, e á espera de que se aclare o que realmente aconteceu, non se ten formalizado oficialmente a dimisión. O Náutico de Cabo de Cruz contará cunha mariña seca. Esta obra será posible grazas á axuda económica da empresa conserveira Gealsa. Este é precisamente un reclamo máis para atraer máis visitantes a este porto que bateu récord de tránsitos portuarios.
Dende a súa inauguración en 2012, o Club Náutico de Cabo de Cruz non deixa de medrar. Tras conseguir importantes recoñecementos de calidade e converterse nunha escala obrigada para as embarcacións nacionais e internacionais, o próximo paso adiante será a construción dunha mariña seca, que permitirá dar servizo aos barcos durante todo o ano. A construción desta nova infraestrutura, da que existía unha importante demanda, será posible grazas ao grupo empresarial Gealsa, que financiará a maior parte da obra. É que desde o momento que lle planteamos que nos axudara para facer a marina seca, se volcou realmente o gran esforzo económico que se vai desarrollar non é desde o náutico, é desde a empresa Gealsa. Estamos encontrando cantidad de embarcacións que de Francia, da zona de Rochelle, que nos piden estar aquí todo o ano. En este momento nos temos do náutico varias embarcacións francesas que se lle damos opción de poder estar marinadas do inverno en zona seca, creo que podemos ter unha gran demanda para ese sector. Por iso creemos que o noso futuro é esencial ter esta marina seca. Sin ela teríamos coartado o futuro, non podíamos progresar, e creo que con isto vamos a conseguir ser un dos portos máis importantes da Ría de Arousa, que é a nosa intención. Unha vez finalizada, a nova instalación servirá como reclamo a potenciais visitantes que buscan un porto coas condicións que reúne o Náutico de Cabo de Cruz, no corazón da Ría de Arousa. Precisamente a aposta polos servizos de calidade traduciuse nun importante incremento dos tránsitos internacionais, que foi posible grazas ao importante labor de promoción desenvolvido pola Administración Pública. É un ano magnífico con incrementos importantes de tránsitos en este porto, de cerca dun 160%, un dato global, de incremento dun 70% que son tránsitos estranxeiros. Eso felicitalos pola boa xestión, pola boa dirección que está levando a este porto. Agradecer tamén a Portos de Galicia esa promoción que estamos facendo a nivel de Galicia entre a Axencia de Turismo de Galicia e Portos de Galicia de promoción do que é dos nosos portos náuticos. E aquí se ven reflectidos o que son os resultados. Dende fai poucos anos, 2-3 anos, Portos de Galicia e a Axencia de Turismo de Galicia empeza o que é tamén un elemento diversificador a potencialo, a divulgalo entre tanto a nivel nacional como a nivel internacional, e dai veñen estes resultados importantes. Dende o Concello de Boiro tamén tivemos a oportunidade de traballar codo con Portos de Galicia, ca Marina de Cabo de Cruz, con Náutico Boiro, para o desenvolvemento destes proxectos náuticos, para o seu coñecemento e para a súa difusión en eventos internacionales e en eventos nacionales. En eventos internacionales estuvemos da man de Portos de Galicia e da Axencia de Turismo de Galicia en 2 salones náuticos de La Rochelle, estuvemos en París e acabamos contactos importantes de colaboración co Yacht Club Classique de La Rochelle en Francia, e tamén estamos en contacto con colaboracións ca zona de Morbihan. Portos de Galicia pretende ir agora un paso máis aló, coa diversificación dos potenciais visitantes, apostando pola catación de tráfico de grandes catamaráns e ralis. Nós estamos embarcados en este momento na captación de negocio en dúas direccións. Na dirección de catamaráns, nós queremos conseguir traer un número moitísimo máis importante de catamaráns a Galicia, a portos galegos, porque son un tipo de embarcacións que aportan recursos económicos importantes, suelen ser personas con alto poder adquisitivo, e nós coidamos que Marina Cabo de Cruz pode ser un lugar para acoller ese tipo de embarcacións, catamaráns. Hai a modalidade náutica desde a perspectiva dos catamaráns está moi extendida no norte de Europa. Recentemente podemos comprobar nunha feira en Alemania, en Düsseldorf, e como xa empezamos a estar ben implantados no mercado francés, como conoce o alcalde de Boiro, pola súa estadía na Rochelle e tamén en París, queremos espallar o que é o noso ámbito de negocio, de captación de tránsitos aos países de Alemania, hacia os países nórdicos, Golfo de Finlandia, Mar Báltico, etc. Queremos traer catamaráns a Cabo de Cruz, vamos a impulsar a chegada dese tipo de embarcacións, e tamén doutra modalidade náutica con moito auxe, que son os ralis. Os ralis son unha modalidade que consiste en unha flotiña de 20 ou 30 embarcacións, sempre de personas coas que teñen lazos de amizade ou familiares, pois percorren durante un determinado período de tempo varios portos con esa, digamos, configuración de unha flotilla.
De seguro que a futura Mariña Seca, que estará lista a mediados de maio, servirá como un reclamo máis pros visitantes que cada ano recalan neste porto Barbanzán. Precisamente a promoción da oferta náutica por toda Europa é un dos obxectivos que persegue Portos de Galicia. Con este fin organizou unha visita de xornalistas especializados que percorreron o litoral galego. Xornalistas de Reino Unido, Francia, Italia e Irlanda percorreron esta fin de semana o litoral galego para coñecer a oferta de náutica recreativa que ofrece a nosa comunidade. Chegaron da man de Portos de Galicia como parte dunha nova acción promocional incluída no Plan Estratégico de Náutica Recreativa. Durante a súa estadía en Galicia, os profesionais puideron visitar unha decena de portos náuticos espallados polas rías da Arousa, Noia, Vigo, a Costa da Morte e por comarcas da Coruña. Son profesionais reputados, con anos de experiencia, que escriben en revistas moi destacadas da difusión da náutica e que estamos convencidos que ao que van a amosar os propios xestores, os propios concellos das Rías Baixas vai a ser de interese para seguir avanzando en esa proxección. As impresións que estes profesionais transmitan logo a través dos medios de comunicación nos que traballan actuarán como fonte de promoción dos portos galegos nos países aos que cheguen as publicacións. Daí que con esta acción Portos non só busque afianzarse en mercados nos que xa están presentes, senón tamén captar novos fluxos de clientes a nivel internacional. Venimos todos de Europa, el de Italia, Venecia, el de Londres y yo de París. Y estamos aquí para conocer Galicia porque es nuestra primera vez aquí en esta región de España y queremos descubrirla y después promocionarla a través de lo que podemos decir en nuestros medios. Unha das características desta delegación é que nos vai a permitir afondar no coñecemento e na promoción en outros cara aos mercados náuticos de outros países. Hasta este momento Portos de Galicia, a Xunta de Galicia, Turismo de Galicia, fixemos un especial fincapé no que era no mercado francés e agora queremos seguir espallando esa promoción hacia esas outras latitudes. Os portos seleccionados para a visita destes profesionais reúnen máis de 3.000 prazas de amarre e neles puideron observar diferentes modelos de xestión así como distintas tipoloxías de mariña. Unha excursión que se completou con información sobre os atractivos das zonas visitadas como complemento á aposta turística. Tempo agora para o noso apartado das breves. A Consellería do Mar destina 1,3 millóns de euros do Fondo Europeo da Pesca á liña de axudas para financiar proxectos de rexeneración de bancos marisqueiros. As entidades que desexen optar a estas subvencións, tanto confrarías como organizacións de produtores ou cooperativas do mar, con sede en Galicia, dispoñen dun mes para presentar as solicitudes. Deberán ser proxectos de acondicionamento mariño e rexeneración, que permitan mellorar a produtividade dos bancos marisqueiros con problemas de perda de produción e que contribúan de forma sustentable a mellorar a xestión e conservación dos recursos mariños vivos. Ademais da descrición das accións, as propostas deberán incluir un calendario de realización e as melloras agardadas. Os interesados poden dispoñer de máis información na sede electrónica da Xunta. Portos de Galicia e a empresa de supermercados Mercadona veñen de asinar un convenio de colaboración para a habilitación dun aparcadoiro público en terreo portuario en Noia. En virtude deste acordo, a empresa construirá unha zona de estacionamento para uso público e gratuito na parcela colindante ao seu centro comercial, na zona do Paseo Marítimo Hermanos Labarta. O aparcamento contará con total de arredor de medio cento de prazas, que se porán a disposición dos clientes do centro comercial, así como tamén do resto de veciños. As obras serán executadas e financiadas por Mercadona, cun investimento próximo aos 90.000 euros. Chegamos ao remate do noso programa cunha interesante exposición de modelismo naval que se puido visitar na Casa da Cultura da Cachada. Con esta exposición a cargo de 2 mariñeiros poirenses, despedímonos ata a vindeira semana. Ata entón. Un total de 14 maquetas de distintos tipos de barcos, especialmente da baixura e do sector mexilloeiro, aínda que tamén hai cargueiros e mesmo acorazados da Segunda Guerra Mundial, integran esta exposición que pode visitarse na Casa de Cultura Ramón Martínez López, de Boiro.
Os seus autores son Juan Manuel Somoza e Juan Carlos Vázquez, dous veciños de Escarabote, afeccionados ao modelismo e tamén apeixonados do mar, que hai máis de 6 anos decidiron poñerse mans á obra e realizar con moito agarimo e traballo estas verdadeiras pezas de colección. Hai cuestión de 6 anos, máis ou menos, aquí o meu compañeiro Carlos douselle por... chegoume que quería facer un barco. Entón, a ver se eu ia xogado un pouquiño a meterlle electrónica para poder navegar e todo eso, non? Entón empezamos así, empezou a facer o barco e tal, montamos a electrónica. E como vin que estaba quedando bastante ben, pois metíme tamén a facer outro barco. E así, pouco a pouco, xa ves, hasta este momento. E a nós gustanos moitos barcos. Iso xa é un punto moi importante, que che guste moitos barcos e que nos guste facelos que casi incluso máis que navegalos, entendes? Pero si, vamos por fotos e tal, e gustanos facer, como podes comprobar, así, varias clases e modelos de barcos, previamente os de aquí, o da batea, o de pesca, o do cerco, da sardiña, e despois, claro, algún variado máis para non ter todos dunha clase, non? No noso caso, por exemplo, como tanto Carlos traballando como traballa por jornada, e máis eu que normalmente dedícome aquí ao mar e ando ao marisqueo normalmente. Sempre tes as tardes libres e entonces Galicia chove bastante, entonces estás metido aí dentro do traballiño, facendo pouco a pouco, pero leva moito tempo, bastante. A cada unha delas non lle falta nin o máis mínimo detalle, conservando mesmo a máxima fidelidade coa embarcación orixinal. A maioría delas son ademais navegables. Si, o 90% deles é que nós queremos os barcos para navegar, para disfrutar con eles tamén un pouco, non? É que os rapaces, principalmente iso, cando os ven a navegar, gustalle moito, non? Temos feito navegacións en varias partes de aquí de Galicia, como en Ferrol, na Coruña, en Vigo, temos ido a concentracións, así, que hai. Navegar con eles por aí adiante, por iso nós facemos de radiocontrol porque nos gusta velos tamén navegar. Sí, home, que cada barco é específico polo que é o barco, non? A min tírame máis os barcos de aquí da ría, aquí con o meu compañero Carlos e justa máis todo variado, gustalle todo tipo de barcos. E si, a nós o que máis importante é que os barquiños velos navegar, ver que funcionen luces, que se movan os radar, as grúas, no caso de bateeiros, por exemplo, o petrolero ese, o bucaler ese, carga, deslástrase, elástrase, eso, que se vexa como se fora un barco de verdade. A súa afección polo modelismo é tal que xa están a traballar en novas maquetas, que agardan poder ter xa rematadas nun breve espazo de tempo. Eu estou agora traballando nunha barcasa de desembarco destes que levan tropas e tanques e así, pois estou facendo unha agora mesmo, unha barcasa da Segunda Guerra Mundial. Estou intentando facer un remolcador así, tipo Salvamento Marítimo, unha imitación dun destes de Salvamento Marítimo. Está indo quedando bastante ben. A raíz da montaxe desta exposición na Cachada, que está a levantar unha gran expectación non só na localidade, senón tamén na comarca, sendo numerosas as visitas á mesma, propiciou que foran convidados tamén a realizar unha nova montaxe este verán, por parte da organización do Encontro de Embarcacións Tradicionais, momento no que agardan poder incluir xa as maquetas coas que están a traballar actualmente. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.